Entre o 2 e o 3%. E a división de xénero é dun 70% de homes fronte a un 30% de mulleres. En USA, soamente o 15% das discográficas son propiedade maioritaria de mulleres. En Canadá, o 6% das persoas produtoras coñecidas son mulleres. E soamente o 7% do persoal de vendas e desenvolvemento da industria son mulleres. E en Europa, as compositoras rexistradas suman o 20%. Da lista das 600 cancións máis populares entre 2012 e 17, soamente o 22% foron interpretadas por mulleres e o 12% creadas por compositoras. Segundo a Asociación de Mulleres da Industria da Música, mentras que nos centros de música elemental e grado profesional a presencia das mulleres, foron os datos que di, son moi altas, cando chegamos aos ciclos superiores baixa dunha forma moi, moi visible. En festivais como Arenal Sound, Primavera Sound ou FIB, soamente hai 56 bandas de mulleres fronte a 551 de homes. En citas independentes como o Lau Festival ou Sonorama, as mulleres ocuparon entre o 17 e o 20% dos seus carteis. No 2017, dos 20 festivais máis grandes de España, soamente o 15% das persoas solistas e bandas incluían a mulleres. Segundo Mulleres en Música, soamente o 35% das artistas son bandas e solistas femininas e soamente un 20% das persoas finalistas aos premios da música son mulleres. Entre 2013 e 2019 nos Grammy soamente hubo un 10% de nominadas e podería estar dando así datos toda o que queda de tarde ata que cheguemos á hora que sexan as 11 e nos teñamos que ir pa casa porque así obriga o peche perimetral. Estes datos non nos poden deixar frías e fríos. Non poden facer que digamos, bueno, estes son os datos. Cando os confrontamos con que coñecemento, talento e formación sí que teñen as mulleres por riba dos homes nos datos estadísticos. Que pasa? Por que non somos capaces de romper os teitos de cristal e os chans de cemento armado? Por qué? Pois porque nós non temos redes, porque nós non estamos mentorizadas, porque nós seguimos a ser invisibles, porque nós temos moitísimos estereotipos sociais que nos impiden posicionarnos e empoderarnos. Porque nós temos moitas dificultades para acadar, poder chegar á metade de todo o que nos corresponde, porque somos a metade do mundo, non? E por eso nace Descúbreas, para rachar con eses datos, para crear unha estrutura moi potente que permita poñer en relación a todas as mulleres, mozas, rapazas, que fan música, que son especialmente boas, que teñen unha calidade que realmente estamos perdendo un talento que tampouco podemos permitirnos como sociedade de perder talento, e relacionalas con produtoras, con produtores, con toda a industria musical, para que sí haxa oportunidades. Porque o problema é que non temos igualdade de oportunidades. Inda así, con estas dificultades, cantas maravillosas mulleres coñecemos na música, non? Que son capaces de chegar, lles costa moito máis. Por eso nace este proxecto que pusemos en marcha a Deputación de Pontevedra da man de Regala Música, de mulleres e homes, de. Un proxecto que levan moito tempo traballando na música, que creen na igualdade, que traballan con moitas mulleres e que van a ser as encargadas e os encargados de que todo este gran proxecto nazca, crezca e permita que para o ano que vén, que teremos que estar aquí de novo escoitando música que nos fai tan felices, poidamos xa decir que xa tivemos éxitos, que xa fomos capaces de rachar con estas situacións de desigualdade. Eu quero agradecer moitísimo a Regala Música e o seu traballo e esta idea maravillosa que nós desde a Deputación de Pontevedra o único que facemos é apoiala, é dinamizala, ser unha administración sensible á igualdade. Bueno, sensible non é a nosa gran prioridade. E eso é así, ademais ten que ser, porque se a metade da poboación está en situacións de desigualdade, hai algo máis importante que traballar por rachar con eso e por construir un mundo donde todas e todos poidamos estar en igualdade de condicións. Nós deixaremos de estar en situacións de seredes moito máis felices, porque a metade das persoas do mundo que vivimos con vós, pois tamén estaremos moito máis felices. Por lo tanto, a felicidade será maior para todas e para todos. Neste proxecto hai moitas mulleres liderando, pero tamén hai homes que están ao lado nosa para cambiar esta situación, estos datos intolerables. Así que agora Regala Música nos presentará a páxina web, todas as iniciativas que imos a poñer en marcha, todos os proxectos de mentorización, de creación de redes. Veredes que un proxecto moi ben pensado, moi potente, e eu estou segura que imos a cambiar as cousas, porque cando nos unimos, cando hai sororidade entre as mulleres e logramos que os homes nos acompañen nesta fermosísima loita, pois conseguimos cambiar as cousas. Eu agradézolle moito a todas as persoas que se nos acompañan, que son profesores, profesoras, promotores, promotoras, mulleres que fan música. Acabamos de ter aquí unha proba maravillosa dun talentazo. Seguiremos escoitando talento, Coro Alegro, Pauliña, que nos van a deleitar. Por certo, que maravilla escoitar música en directo, que ganas temos, que necesidade humana de escoitar música en directo. O alcalde de Vigo, que está hoxe aquí con nós, eu estou encantada porque esta cidade é unha cidade con moitísimo talento, cunha tradición musical moi potente, donde moitas mulleres ocuparon moito espacio, siguen a ocupar e temos que facer que ocupen a metade de todo. Así que escoitemos, sintámonos felices, consideremos que este é un proxecto de toda a xente do mundo da música pensado para as mulleres. Eu teño claro que imos a cambiar o mundo e que maravilloso subirse a un barco que teña como obxectivo navegar pola ría de Vigo, por ese ondas do mar de Vigo, ser capaces de chegar ás Illas Cíes, donde alí estaremos todas as mulleres celebrando que sí, que imos a ocupar o todo porque é noso. Grazas. Falan a continuación as impulsoras do proxecto Descúbreas, An Táboas e Olalla do Pico, que nos presentan un vídeo sobre a plataforma web descúbreas.com. Hola, boas tardes a todas e todos. Todo o equipo de Descúbreas estamos encantados e felices de ver como este proxecto creado con tanta ilusión. E tanto cariño tamén, ve por fin a luz gracias á Deputación de Pontevedra e á súa confianza unha vez máis. É o momento, sen dúbida, de que todas esas nenas e rapazas poidan por fin dar un paso adiante, mostrar ese talento invisible que está agochado e que xurde por toda a nosa provincia. Esperamos que se sintan arropadas e transmitirlle todo ese cariño, esa ilusión que puxemos neste proxecto. Bueno, eu quero darlle tamén moitas gracias a todas as compañeiras, porque non me cansarei de dicirlo en estos días e máis nos que lles quedan a este proxecto. Moitas gracias por todo o Felizmente esa idea quiebra, y quiebra en la vía de las elaboraciones teóricas y los desarrollos pragmáticos, quiebra en la política y quiebra en tantos espacios. Y emerge la capacidad de hacer, la capacidad de ser y de vivir y practicar la igualdad. Y en un espacio tan importante como la música, tiene que surgir y ocupar su lugar, porque el talento no es propiedad de nadie. El talento es un bien de disfrute colectivo y todo aquel o toda aquella que lo tenga tiene que tener la posibilidad de utilizarlo. Y eso es lo que esta idea y esta reunión está trazando. Arrancábamos con una maravillosa canción interpretada por una mujer joven de Vigo, que esto es un dato adicional tan importante, porque ser de Vigo es notable. Ser de Vigo es una parte central de la sociedad. Y desde el principio, como Carmela lo describe, de la igualdad en este terreno tan importante. Porque el terreno de la música, del arte, de la presencia, es una forma de gran visibilidad. No solamente para el derecho singular de cada chica, cada mujer que decide hacer música, dedicarse a la música, trazarla, dedicar su sensibilidad y su forma, sino colectivamente. Porque cuando en los grandes conciertos que reúnen cientos de miles de personas, es una mujer quien lo da, es una forma de visibilizar la igualdad, de ver los derechos. Y estamos tan acostumbrados a que sea así con poca frecuencia, que lo asumíamos como natural, y eso es la tendencia que hay que romper. Yo mientras escuchaba la canción, escuchaba a Carmela y veía la presentación de este proyecto de Descúbreas, pensaba en Vigosónico. Pensaba en un proyecto que yo lancé como alcalde para la formación, para el ensayo y para aglutinar a los jóvenes valores, la gente joven que quiere hacer música. Hace un ratito estaba por la calle y un par de chicos me pararon preguntándome por el Vigosónico. Y me vino a la mente la última vez que estuve allí y había chicas. No muchas, pero había chicas que encontraron en un proyecto de la ciudad una forma de desarrollar su música, su talento musical, de ensayar, de hacer sus discos y, por tanto, de emerger. Pero recordaba que la última vez y el último festival que hicimos en el Casco Vello para Nuevos Valores, ganó una mujer. Ganó una chica joven maravillosa, con un extraordinario talento. Y no fue ninguna declinación política por favorecer la igualdad, para que fuera una chica la que ganase, es que ganó. Es que tenía un gran talento, tenía un proyecto entre sus manos y hoy lo continúa. Y por ahí es por donde hay que continuar, por donde hay que tender. Engarchar en todas las perchas posibles, en ese proceso de ascenso, de irse situando en la verticalidad para lanzar la forma en la que queramos hacer nuestra visión particular, como chicas, pero también la visión colectiva desde la igualdad. Por eso es una gran idea, Carmela. Y estoy muy satisfecho y muy orgulloso de que la hayas planteado, de que la traigas aquí, de que se sitúe otra vez en este corazón de la ciudad. Y por ahí quiero acabar como empecé, porque aquí nacieron grandes ideas, grandes talentos musicales, grandes proyectos, que por allá por los años 80 encontraron su espacio, eran todos varones. Eran todos varones. Genialmente en la música, y ahora queremos asistir a que eso mismo se reproduzca y haya un número muy importante de chicas, de mujeres. Y que la próxima vez que escuchemos hablar de Vigo en el ámbito musical, pues ya aparezca un número muy importante de chicas, de mujeres, como las que estáis aquí, como las que sabéis hacer música, para que esta visión tan musical de Vigo, porque somos una ciudad donde la música brota, en las tierras de Vigo se dan cosas especiales, ¿no? Y una de las cosas que se dan en esta tierra es la música, con un talento casi innato que aparece, que parece diseminado, pero que es una cultura que emerge en la ciudad, y esa cultura tiene que estar impregnada y tener su alma en chicas y mujeres, en la igualdad, en esta forma que tiene que ocupar todos los espacios. No valen unos y otros, no, tienen que ocuparse todos. Y sin duda este es tan importante. Mi aplauso, mi felicitación y todo nuestro apoyo a este proyecto. Gracias. A continuación, escoitaremos ás alumnas de música da Escola Alegro de Vigo, Carolina Vázquez, Amparo Mosquera e Ana Rodríguez Quintana, que interpretarán unha versión moi persoal de Shallow, de Lady Gaga. Con elas, queremos destacar a participación das escolas no proxecto Descúbreas e facer unha homenaxe a todas as nenas e mozas. así como ás súas familias que confían na formación artística. Unha formación que, xunto coas experiencias grupais, é fundamental para o seu desenvolvemento. Gracias. Gracias. Aínda que fisicamente non poden estar hoxe aquí, algunhas mulleres imprescindibles do mundo da música queren estar presentes neste acto. Son artistas, mánagers, promotoras, que queren amosar o seu apoio a esta iniciativa pioneira. Soy Campillo. Hola, soy Laura Romero. Son Beatriz Andino. Soy Celia Arcos, soy cantante y compositora. Baixista do grupo Celta. Mestra de piano, voz, música en movimento. Diseñadora gráfica e responsable de la parte gráfica de R Producciones. Hola, soy Natalie Gil. Soy María Vaqueiro. Mi nombre es Laura Solla. Son Paulina. Hola, soy Nasla Shami. Hola, soy Ala, la creadora del proyecto Aloba. Hola, eu son Alba Salgado. Hola, que tal? Somos Tanxugueiras. Son Ángela, guitarrista de voz Bala. Compositora y profesora de música y de canto. Soy ingeniera y soy responsable de sostenibilidad del Festival Sinsal. Soy guitarrista profesional. Animarvos, se vos gusta este sector, a que sigades traballando, porque a mellor forma de romper as barreiras é loitar por conseguilo. Un gran saúdo para Descubras. Esta é unha mensaxe para todos, pero en concreto para vós, para as nenas, para as mulleres. Os animo a todas a seguir vuestros sueños y muchas gracias por dedicaros a la música porque necesitamos más chicas en eso. Estoy aquí para animaros a participar, a formar parte y a conocer la plataforma Descúbreas. Estou á vosa enteira disposición para contestar dúbidas e axudarvos no que precisedes, de verdade animádevos porque precisamos máis artistas galegas. Queremos que calquera muller, calquera nena que quera levar un proxecto na música, sexa no sector que sexa, que ten todo o noso apoio e moito, moito, moito ánimo, que temos que tirar por esto para arriba e vivan as mulleres. E animarvos a coñecer e participar no proxecto Descúbreas, que é brutal e moi necesario. Os animamos a que participeis en Descúbreas. Son MJ Pérez. Son María Barros. Hola, soy Mónica. Mi nombre es Nuria. ¿Alguna vez os habéis preguntado si los festivales son seguros? Convídovos a descubrir todo ese traballo e todas as profesionais. Xuntas somos mellores. Porque facer música mola. E máis estamos, máis normal será. Garantizar que se cumple la normativa y, aparte, calcular todas las infraestructuras para que no se caiga. Soy María Rosalén. Hola, son Laura Montagne. Hola, son Jaipau. Como funciona isto? Isto, como fago? Isto non funciona. Carmen, ven aquí botarme unha man, que non entendo como funciona o móvil pa mandar un vídeo a un proxecto moi chulo dunhas mulleres de Pontevedra. Hola, que tal? Soy Wolfa, vos saludo dende o estudio, estamos traballando no noso primeiro disco. Dende aquí vos quero enviar ánimos e enviar todo o pulo para que, por favor, sigades os vosos soños, dedes caña aos vosos proxectos, probedes, experimentedes, non dubidedes, por favor, é importante que estemos enriba do escenario. Bye bye! Quería convidarvos a todas a que esteades alerta da programación de Descubres, porque ten moi boa pinta, seguro que atopades cousas útiles para a vosa carreira musical. Nada, vémonos nos escenarios. Mua. Pois, xa estamos saíndo. Boas, Carmiña, que xa estamos saíndo, vente pa aquí. Boas, eu son Celtia da banda Celtia Iridire de Tribal Folk e aquí estou coa miña inspiración Carmiña Bacaloura. Queremos dar un saúdo moi grande ao proxecto Descúbreas. E quería convidarvos a participar nesta plataforma, nesta oportunidade que se chama Descúbreas, no que vos sodes as protagonistas e queremos axudarvos a potenciar as vosas capacidades artísticas, que teñades oportunidades, as oportunidades que tan difíciles son de acadar. Mucha, mucha, mucha fuerza, mucho ánimo. Tenéis que ser muy constantes y si realmente es lo que os gusta, pelearlo, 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 porque no hay mejor lotería que poder vivir de lo que realmente te gusta. Pero eso, hay que luchar mucho, trabajar mucho y estudiar más. Así que mucho ánimo y muchos besicos y ojalá prontito nos veamos y podamos celebrarlo. Un besito. Imos escoitar agora a unha artista que naceu nunha aldea humilde, como ela a chama, das aforas de Cambados. Unha muller cuxa música está chea de poesía, sentimento e raiva. Pauliña sempre compaxinou estudos con traballo e moita música. Publicou o seu primeiro traballo de Xeneración en 2018 e agora está a gravar o seu terceiro disco con máis madurez, forza e ganas que nunca. Vainos ofrecer dúas pezas, Polas nais e polas avoas e Vento. Hola. Moitísimas grazas por convidarme, de verdade, é un proxecto fermosísimo de Descúbreas, dende que me comentou a miña compañeira Olaia, de verdade dixen, isto ten que saír para adiante. Nada, quería agradecer moitísimo á Deputación por poder apoialo, pero dende logo tamén aos técnicos e técnicas que están detrás de todo isto, que moitas veces están aí como invisibles. Así que un forte aplauso para todas elas e para todos eles. E a Regala Música. Bueno, antes de que nos den o toque de queda, vamos a aquecer un pouquiño isto e a mover un pouquiño as cachiñas. Isto vai polas nais e polas avoas. Paco. Ei! Seica non hai que ir tan lonxe, seica pasa aquí, que comenzan a ter medo se colgamos o mandil. Nos rebeldes insumisas imos mudando co tempo, tanta lei conservadora que nos quixo oprimir. Palmas arriba! E polas nais, e polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. É inmoral o discutir, se no meu corpo non podo decidir. E somos máis, iso está ben, se concienciando fanse as ganas de comer. Conta a lenda que éramos meigas, por non dicir traidoras e mentireiras. Prendede lume na actualidade, que desta volta imos todas pra fogueira. Como di? E polas nais, polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. E polas nais, polas avoas, seguimos sendo as loitadoras. Bueno, xa que estou aquí, vou facer... Non sei se... Teño o volumen aquí a tope, pero non me escoito a guitarra arriba do escenario. Vou facer a última canción. Vai por todas vos, paréceme un bonito discurso que deches de verdade. Necesitamos ese impulso porque está demasiado desequilibrado todo isto. Isto evento para que bailedes, para que disfrutedes. Paco a melódica, Paco as teclas. Que só teño un recordo. Decías marchar conmigo. Suplicando deixe. Nin acordos. Tranquilas que imos facendo este camino máis curto. Xa bastante nos calaron e seguimos protestando. A Virxe no altar mirando. Xa pasou o 8 de marzo. As rúas están tinguidas por aquelas que faltaron. Vento, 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 ai vento, ven comigo. Vento, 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 que aí quedas, meu amigo. Vento, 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 encarrila o camiño. Vento, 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 que violeta o destino. E xa para rematar, queremos dar as grazas tamén ás persoas que estades hoxe aquí. Vamos facer unhas fotos de familia para deixar enmarcado este evento e a posta en marcha de Descúbreas. Moitísimas grazas.